Amigos, José Blanco facía hoxe unha importante comparecencia. Decía que se plantexaba mesmo abandonar o escaño no caso de que se abrira o xuizo oral no seu caso. Saben vostedes tamén que a Fiscalía solicitou do xuiz do caso Campeón que solicitara o correspondente suplicatorio ao Congreso dos Diputados. Si una vez concluida la instrucción, el juez decidiera finalmente dictar un auto de apertura de juicio oral, yo haré lo que debo hacer. En ese momento presentaría mi dimisión, mi renuncia como diputado. En relación con la nave de la empresa Azkar en Cataluña, me limité exclusivamente a solicitar información en relación con un expediente atrasado en un proyecto del que dependían, como ha sido así, 400 puestos de trabajo sin presionar ni condicionar la voluntad de nadie. Lo que les traslado a ustedes es única responsabilidad mía. Por supuesto, le he comunicado a la dirección del partido en Galicia y a la dirección federal, pero es mi decisión. Hay algo que no recollemos no corte, no podíamos recoller una declaración tan longa, pero José Blanco fala de que está preparando un libro. Sí, ese libro... Amenaza con un libro. Amenaza con un libro, exactamente, todo el mundo escribe libros ahora. Sí. Di que en ese libro vais a conter una reflexión súa sobre a presunción de inocencia. Claro, esto es curioso. No sé, un tempo no la respetó en relación con algún adversario político, claro. Y ahora darse cuenta que es un elemento fundamental para que a vida política e social sexa civilizada. É dicir, non hai como sentir a dor en carne propia para darse bueno, conta do que sentían os demais. O tono parece moi seguro, don Pablo. Sí, o tono seguro de que vai demitirse se produce a apertura de xuízo oral. En todo caso, atentos ao razonamento que dá o señor exministro de Fomento, porque di, eu non influín na decisión da concesión da licencia da nave de Azkar en San Boi, en Barcelona. Pero solicitei información, non presionei ni influí. Claro, que pensarían vostedes se son alcaldes e lles chama por teléfono, por exemplo, o ministro de Fomento, porque aquí estamos a falar de conversas telefónicas. E ademais a Fiscalía... do Ministerio de Fomento. Claro, e ademais a Fiscalía non di iso na sutil fronteira. ¿No? Claro. A Fiscalía non di iso na reproducción das conversas telefónicas. Logo todo se verá se hai unha vista oral de un proceso de xuízo, todo se verá. En calquera caso, se Blanco renunciara a súa acta como deputado, sería xulgado en Galicia, lembro, e se non renuncia, sería no Supremo. No Supremo. En caso de que o suplicatorio se xa aceptado polo Congreso. Vai ser aceptado. Que é o que vai ocorrer. Sí, porque tanto... Sí, el mesmo pediu que se aceptara. Tanto o PSOE como o Partido Popular, e ademais, Carlos, non hai antecedentes de que o Congreso negase un suplicatorio. Todos os solicitados... No Senado hai casos de negativo. No Senado, pero no Congreso, que lembre, non. Pero en teoría sí se pode negar. Sí, teóricamente, pero claro, con a maioría absoluta do Partido Popular é difícil de pensar. Claro, aparte hoy o Partido Popular por Antonio Afonso dixo que vai a otorgarlo. Penso que o propio razonamiento de Pepe Blanco... O propio Blanco di que él mesmo vai a solicitar o grupo parlamentario. Por lo tanto, máis probable que se xa o Supremo o que acabe, se hai vista oral, se hai xuízo... O que ten este asunto, independentemente da responsabilidade no posible tráfico de influencias, na posible prevaricación, presunta prevaricación, etcétera, que terá que xuzgarse no seu momento, o que ten este asunto, evidentemente, é unha ramificación a medio plazo, en clave galega, moi evidente. Si Pepe Blanco cae, cae un dos posibles rivais electorais de Feijóo, o cae un dos posibles aspirantes a liderar o Partido Socialista de Galicia. Bueno, eu penso que a día de hoxe xa non pode ser candidato, ¿no? O decía hoxe, a voceira do Partido Popular en Galicia, pero bueno. Pero aquí estamos... é o que opina o rival, pero claro, é posible. Pero o importante é que estamos novamente nun debate moral, ético. Claro, un señor que adicouse a pedir
pedir a demisión inmediata de todo canto rival político se puña enfrente. Non cada vez que está imputado, senón no momento no que saía a denuncia, por exemplo, nun xornal, pues claro, con que catadura moral pode agora aguantar nesta situación? Porque o que se está dirimindo non é só esa posible prevaricación e tráfico de influencias por os supostos favores a Xosé Antonio Orozco, seu amigo da infancia, senón tamén está o asunto por esclarecer das obras no seu chalé de las Rozas en Madrid. Con ese... Está vencellado. Está vencellado e a Fiscalía aínda non desbota que aínda que non verificada esa denuncia do empresario Jorge Dorribo de que lle entregara un sobre con 200.000 euros, aínda non desbota... Pero está excluído, Pablo. Sí, no. Pero a Fiscalía dixo no texto que aínda non desbota poder incluir tamén un delito, unha imputación por cofeito, sí, por este asunto. Sí, polo momento é por tráfico de influencias e prevaricación. Sí, non exclúe a posibilidade do cofeito, pero di que aínda non hai probas de abondo, claro, de que quere investigar máis. No, bueno, eu o que vi esta comparecencia de Blanco, do seu discurso, el parece que aposta a anulación de algúns dos elementos probatorios que hai contra el máis importantes, que son as escoitas telefónicas. Precisamente lo que di es que esta imputación está baseada en probas que poden ser ilegais. Entón, esa é digamos, a súa aposta principal. Se consegue que esas grabacións de conversacións sexan excluídas do sumario, era moi el tería moitas posibilidades de poder pedir despois ser borrada esta imputación, ser desimputado. Esa é a súa estrategia, non? Está a gañar tempo. Claro, pero penso, políticamente, tal como están as cousas no PSOE, ademais, non sei se lles interesa coa situación na que está Alfredo Pérez Rubalcaba, que comentábamos antes, manter nas súas rengleiras, ademais, a unha persoa que, a nivel nacional, semella amortizado coa súa presencia no goberno de Zapatero, a nivel nacional. A nivel nacional, pero es que eso non é obxectivo de Blanco agora. Pero que é deputado no Congreso. O obxectivo de Pepe Blanco agora mesmo é Galicia. Galicia, ten claro. Galicia xa... O ten claro. Eu penso que, de todos xeitos, evidentemente, neste caso, como os outros que están por dilucidarse nos xuzgados, ata que non escoitemos a definitiva sentencia, non haberá nada firme. Aquí volvo a poñer da mesa, e é a enésima vez, Eugenio, que o poñemos enriba da mesa, é dicir, onde ten que empezar a responsabilidade política. É dicir, no momento da imputación, no momento da apertura do xuízo oral, como di, como sostén agora Blanco, como sostén tamén o alcalde de Lugo, por certo. Políticamente, hai varias fronteras. Aplicáronse con criterios diferentes según os momentos, porque no Partido Popular, o mero feito de estar imputado, costoulle a algún alcalde, a alcaldía. E a outro, non. Outros, non. Marnotes, Carballino, Currás en Santiago de Compostela. No Partido Socialista, outro tanto do mesmo. Outro tanto do mesmo. E que parece que a cousa depende máis da capacidade de resistencia, claro, do propio afectado diante das presións que da outra, claro, cousa, ¿no? Claro, da presión, do momento, dos rivais, do contexto, probablemente. Do contexto, probablemente. Hai pouco un xurista, non me lembro quen, pero que falaba conmigo de importancia na nosa comunidade, decía que o que habería que cambiar é o concepto de imputación por o concepto de estar sendo investigado. É unha pregunta para o... Sí, claro, é que o tema... Bueno, hai dous tipos de procesos penales, basicamente. Proceso ordinario, pero que, a pesar do nome ordinario, pois é o máis excepcional para delitos máis graves, onde existe o auto de procesamiento, e o proceso abreviado, que é este que estáse a seguir contra Blanco para delitos de menos pena. Aquí non existe auto de procesamiento. Aquí, digamos, hai a imputación, pero para imputar a alguén a exixencia é menor que para procesar nos delitos máis graves. Por exemplo, a lei de enxuiciamento criminal di que para procesar ten que haber indicios racionais de criminalidade. Para imputar basta con que haxa indicios.
un matiz, pero... ¿Quién determina un indicio? Bueno, Suiz, claro. Evidentemente. Claro, entonces, digamos, es mucho más fácil imputar. Claro. ¿Cuál es el problema? Que mesmo una persona que esté imputada, antes de ser xulgada, puede pedir a desimputación, que yo pienso que sea la estrategia de Blanco. Por eso el di apertura do xuiz oral, porque antes de apertura do xuiz oral, él va a intentar ser desimputado, de acuerdo con la estrategia de su abogado, etc. Todo xeito, aquí hay un problema muy grave, o tiempo que le van las instrucciones. Sí. Es decir, tenemos que lembrar, antes díxose implícitamente, o caso de o alcalde de Orense, por ejemplo, fue imputado, y luego que ahí queda el proceso. Hay 30 imputados. Hombre, no, pero digamos, fue imputado, claro. En mucho tiempo, fue obligado a, sí, a dimitir, sí, y luego, ¿qué pasa con su situación? Sí. Es decir, ahí, digamos, hay una responsabilidad de los suiceses, digamos, es de la sociedad. Es decir, bueno, además, si se vencella a imputación con una consecuencia política, obligatoriamente habría que tramitar eso muy rápidamente. Además, si en esa tardanza se respetara auténticamente o secreto de sumario, claro, pero obviamente ahí estamos concernidos los medios, claro, de comunicación, sí, sí. Si nos tenemos a disposición unos a un sumario, obviamente publicamos. No, que tenemos a obriga prácticamente. Claro, exactamente. No, ahí no, o que está en cuestión no es el concepto del secreto de sumario, sino a su aplicación práctica, ¿no? Porque, como yo siempre digo, cuando un sumario aparece en las manos de un jornalista como nosotros, es que algún policía, algún funcionario, no, naturalmente, claro, non o robó, o periodista da Caixa Forte dos xulgados. Volvendo de antes, moito me temo, ti falabas da parte judicial, pero moito me temo que a desimputación política e persoal é imposible. No, pero bueno, el mesmo familiar. No, sí, ben, pero eu penso que é tamén fácil, digamos, dende o punto de vista do político, poder vender a desimputación. Esta é a prova de que eu dende o principio dicía a verdade. Pero iso é un principio xornalístico universal. Bueno, nun momento no que xa se publicou que un ten mancha, logo, bueno, sí, a ver como sí, limpa eso Eugenio, públicamente. Vos pensades, ti pensas que José Blanco, detrás de esta, él creo que en un momento de la comparecencia, di que falou previamente, sí, con Alfredo Pérez Rubalcaba. A Rubalcaba, inmerso en todo este... Otra máis. Es decir, ¿qué lle convén neste caso? ¿Qué lle convén neste caso? Es decir, para él, José Blanco en este momento é unha carga, é un apoio pola influencia que pode ter en Galicia. Eu coido que a situación de Alfredo Pérez Rubalcaba semella tan inestable que precisamente o apoio maior ou menor neste intre de Pepe Blanco non me parece especialmente decisivo. Lo digo porque, vamos a ver, Pepe Blanco, sí, entendo, tuvo unha influencia destacada en contra, claro, bueno, primeiro a favor de Rubalcaba, claro, no Congreso, e en contra do proceso, claro, de primarias, sí, proposto por Pachi Vázquez. Sí. O sea, foi o baluarte das posicións da dirección central do PSOE. Creo que vai deixar que se defenda solo. Creo que vai permitir que transcurra o tempo, que non vai a prescindir de Pepe Blanco, non se vai a forzar a situación, e vai deixar que gañe o tempo que, neste intre, o exministro e deputado lucense quere gañar. Non vai intervir. Eu diría que, bueno, está claro que José Blanco... Non vai intervir. Non che vou discutir, pero está claro que José Blanco... Un coro de apoios, polo momento, non houve. No. Pero que, ademais, eu quería resaltar outro factor, que é o que dicía, que José Blanco é indudable que un varón no Partido Socialista importante, ex ministro de Fomento, ex secretario de Organización, sí, en toda España, pero o Partido Socialista, ou parte do Partido Socialista, está convencido de que en Galicia... este señor ten predicamento entre o electorado? Esa é a gran dúbida, ademais, porque, claro, estamos poñendo unha persoa que no partido é importante, pero a cidadanía na rúa
ve a José Blanco como un posible rival importante para loitar contra Alberto Núñez Feijóo? Pues yo pienso que mejor que Pachi Vázquez sí que he visto. Puede ser fabricar. Bueno, cosas más difíciles se han visto que se fabricar. Sí. Que Feijóo no era un hombre muy conocido en Galicia. Era conocido para nos, los medios de comunicación. Sí, pero luego hay otros factores como o da formación profesional e académica. Nos que o señor Blanco temome moito que non está a altura. No, eso está claro, pero claro, vista a situación que, do que soe actual. O que non está claro, xa levamos moito tempo sin que este claro, é a quen respalda Madrid. Sí que neste momento o respaldo de Madrid vale algo, que iso tamén é outra. Que Madrid ten tantas batallas que sí. ¿A quién respalda dónde? ¿No? País Vasco, en Cataluña... En Galicia, en Galicia. No, pero digo, irónicamente, que claro, no País Vasco teñen un líder que dixo que era unha constitución propia para o País Vasco. Teñen ese problema de Guiguren, teñen o problema en Ponferrada, teñen o problema do PSC que se fixo soberanista, ¿verdad? Rompendo a disciplina de partido. Tengo o propio problema que se arrastraba... En Madrid. Tengo o propio problema que se arrastraba o señor Rubalcaba pola súa procedencia como vicepresidente que era do probablemente peor goberno da historia da democracia, que foi o abanderado encabezado por José Luis Rodríguez Zapatero. Xa estaba en cuestión, ben moi tocado ademais do último debate sobre o Estado da Nación, onde case todo o mundo coincide en que foi unha derrota abrumadora para o líder socialista. Non penso nin que teña tempo de meditar sobre a situación de Galicia neste momento. Estará meditando máis ben a súa. Teóricamente, Pachi Vázquez non pode ser o seu candidato cando lle acaba de plantexar un problema pues, moi gordo, que ademais que se pode estender, se pode contaxar o resto das, eso sí, das federacións. Si continua Rubalcaba. Bueno, tamén. Claro. Sí, complicado, complicadísimo. Panorama... Complicado, moi complicado, non é fácil neste intre acertar coa posible saída de todo este lío. Ten moitísimo que ver probablemente coa sorte do principal dirixente do Partido Socialista a nivel estatal, e probablemente con unha cadea de acontecementos que resulta absolutamente imprevisible. E imprevisible aí o deixamos, Eugenio.